Todo mundo vivimos una permanente tensión e contradicción entre os dereitos humanos universais e sen fronteiras e a acción dos Estados-Nación, sempre concreta, particularizante e con fronteiras. Como veremos ao longo da nosa exposición, non imos discutir aquí dos aspectos que transmite a lei de estranxeiría para nós fundamente negativa e que deberá ser derrogada, nin imos penetrar de forma directa na dialéctica que será entre a Declaración dos Dereitos Humanos e a integridade das fronteiras do Estado. Consideramos que está en xogo algo moi trascendente, os conceptos de hospitalidade e solidariedade entre seres humanos e, polo tanto, a noción mesma de humanidade. Nós reivindicamos aquí, erguendo a voz de Hannah Arendt, o dereito a ter dereitos, a sermos recoñecidos como persoas que posuímos certos dereitos inalienables só por nacer. De aí, incluso, que os artigos 13 e 14 da Declaración de Dereitos Humanos nos falen do dereito a transitar, de emigrar, de solicitar asilo. Resulta sorprendente que teñamos que erguer a voz de Kant, que en 1795 escribía La Paz Perpetua, onde consignaba que a hospitalidade non debe entenderse como unha mostra de bondade e xenerosidade, de sociabilidade, senón como un dereito que pertence a todos os seres humanos na medida en que somos todos potenciais participantes dunha república mundial. A hospitalidade é un dereito, é o dereito dun estranxeiro a non recibir un trato hostil polo mero feito de ter chegado ao territorio do outro, de que non se pode negar a súa presenza se con esa negación contribuimos á súa destrucción como ser humano. Esta última consideración kantiana mesmo foi incorporada na Convención de Xenebra de 1951 baixo o principio de non refoulement. Os Estados teñen a obriga moral de non expulsar a ninguna persoa se iso pon en perigo a súa integridade e dignidade. Temos dereito a ter dereitos. Hannah Arendt entendeu que a vulneración desta afirmación foi, entre outros, un dos motivos que se agochan no desprezo do totalitarismo pola vida humana. Dicir que tal persoa ou tal comunidade non ten dereito a ter dereito significa inocular o virus da indesexabilidade, tinguir o imaginario social de resonancias moi negativas cara a estas persoas, que así serán despersonalizadas, deshumanizadas. O seguinte paso, unha vez permeabilizado o imaginario, foi doado de executar, por imposible que non se melle, o exterminio. Aconteceu cos xudeus, voltou na guerra dos Balcáns e volta unha e outra vez nos distintos conflitos bélicos que asolagan o planeta. A hospitalidade, o dereito a ter dereito, son a esencia ou deben ser da humanidade. E a súa salvagarda debe vir desde o ordenamento xurídico do Estado, converténdose deste xeito nun principio básico da democracia. O que traemos aquí hoxe responde a esa necesidade, a manter os valores da hospitalidade, unha necesidade que nace da preocupación das diferentes asociacións que traballan en defensa dos dereitos das persoas migrantes e dos dereitos humanos, en xeral, en Galicia e no Estado. Aproveito aquí a ocasión para saudar os representantes do Foro Galego de Inmigración e Emigración de Retorno, a hora de valorar as consecuencias da modificación do Código Penal, do anteproxecto do Código Penal, en concreto a que se refira a modificación do artigo 318 bis. Vexamos, antes de proseguir, que di ese artigo. O que intencionadamente axude unha persoa que non sexa nacional, un Estado membro da Unión Europea, a entrar no territorio de outro Estado membro ou a transitar a través do mesmo vulnerando a legislación de dito Estado sobre entrada ou tránsito de estranxeiro será castigado unha pena de multa de 3 a 12 meses ou prisión de 6 meses a 2 anos. O Ministerio Fiscal poderá absterse de acusar por este delito cando o objetivo perseguido fose únicamente prestar axuda humanitaria á persoa da que se trate. Se os feitos se tivesen cometido con ánimo de lucro, imporase a pena na súa metade superior. E o punto 2 dese artigo di: o que intencionadamente axude con ánimo de lucro a unha persoa que non sexa nacional dun Estado membro da Unión Europea a permanecer no territorio dun Estado membro da Unión Europea vulnerando a legislación de dito Estado sobre estadía de estranxeiros será castigado con unha pena de multa de 3 a 12 meses ou prisión de 6 meses a 2 anos. Todo apunta que o artigo de saída parte dun principio positivo, que era perseguir a quen de forma ilícita, inmoral e delictiva fai negocio coa trata de persoas ou explota e abusa de persoas migrantes en situación de vulnerabilidade ou un claro risco de exclusión social. Isto, claro está, debe ser perseguido e penado, e a lei xa o contempla. Coa formulación actual, o Ministerio de Justiza dá un salto cara adiante moi perigoso e cae no erro
de equiparar personas que son movidas por ese lucro inmoral e inhumano con aquellas que actúan respondiendo a un criterio de hospitalidad, solidaridad y asistencia para las personas que transitan por Galicia por el Estado en situación de irregularidad administrativa. A consecuencia muy grave. No sucesivo, si el fiscal decide acusar, ainda concorrendo fins altruistas, nación solidaria, será muy difícil obtener una resolución judicial favorable a quien practicó a solidaridad. O borrador do Código Penal é claro, dicen más do Ministerio Fiscal, acusar ou non. Isto xera moita inseguridade jurídica que provoca medo, ao mesmo tempo que pode derivar en prácticas arbitrarias. A asistencia humanitaria e a solidaridade non se poden perseguir en ningún caso cando son movidas pola hospitalidade ou altruismo. A entrada en vigor desta reforma suporía, por unha banda, criminalizar persoas que a título individual ou a través de entidades apoian, axudan, acollen de forma altruista a persoas estranxeiras en situación de irregularidade administrativa e poderían ser detidas, xulgadas e condeadas. E por outra banda, tamén criminaliza persoas que axudan a migrantes en situación irregular con ánimo de lucro por contribuir, por exemplo, co alugueiro dun cuarto ou por o servizo dun menudo día a prezo social ou outras modalidades que apoyen a súa permanencia aquí. Por outra banda, permanencia necesaria para poder acollerse ao arraigo social, tal como contempla a Lei de Estranxeiría. As persoas migrantes quedarían así na pura marginalidade, sen ninguén que os poida axudar sen desafiar as liñas da lei. O noso grupo considera que ningún dos deputados e deputadas aquí presentes quere isto. Por iso, solicitamos ao Parlamento a que inste a Xunta de Galicia que solicite con carácter de urxencia o Goberno do Estado que retire o artigo 318-bis do anteproxecto de reforma do Código Penal, que salvemos entre todos e todas a hospitalidade da criminalización e que non que se clarifique e que non se castigue penalmente as persoas que son cualificadas como con ánimo de lucro, pero que ofrecen simples servizos de subsistencia a persoas migrantes que están en situación administrativa irregular. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Romero. Intervención dos grupos parlamentarios, polo Grupo Parlamentario Socialista, ten a palabra a señora Gallego Calvar. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días, señoras deputadas e señores deputados.